O proxecto de fotoidentificación dos arroaces da ría de Vigo consiste en realizar embarques ao longo da ría, recoller imágenes, sobre todo fotografías das aletas, para poder individualizalos a cada un deles e despois facer un seguimento. Tamén incorporamos labores de voluntariado nestes embarques que teñen unha finalidade formativa para que todos poidamos aprender un pouco de